En ACB, o Luces Monbús amosou esta mañá que a súa aposta polos playoffs vai en serio. Gañou en Sevilla o Cajasol. Definitivamente o cargo de Moncho Fernández tenlle tomada a medida o equipo de Aito. Gañoulle de malleira na primeira volta, esta mañá superouno tamén con claridade. Con 12 vitorias e subido no peldaño da oitava praza, moito ten que celebrar esta xornada Bluesens Monbús. En Sevilla tardou un cuarto en collerlle o xeito a súa defensa, pero en canto atopou o nivel de intensidade, esnaquizou a Cajasol. Neses minutos de dificultade, Púmprala, como sempre, marcou o camiño. Mais cedo atopou axuda en Meisley. O xigantón tunecino reeditou as mellores versións da súa relación con Andrés Rodríguez en clave de bloqueo e continuación. E tanto lle estivo por un lado ou polo outro. Parcial de 10-20 no segundo cuarto, que sería de 8-19 no terceiro. Bluesens Monbús rompeu aí o partido, chegou a estar 16 arriba. Cajasol empecinouse nas penetracións e topou sempre coa velocidade e contundencia de Meisley. Festival de tapóns. Triguero, Howland e Sastre apañaron de xeito case consecutivo. Un espectáculo. No treito final xurdiu a máis Kendall para amosar que calquera tentativa local estaba condenada. Kendall acabou con 27 de valoración, 16 puntos de rebotes. Meisley, 12 puntos, 5 rebotes e 4 tapóns. E destaca os 30 minutos que chegou Andrés. Todo, boas novas. O equipo cada xornada que pasa é máis maduro, lee e xoga mellor os partidos. Todos aportan. E agora, desde o chanzo da oitava posición, lanza a mensaxe de que quere loitar por entrar no playoff polo título de Liga.